O Auditorio de Ourense retoma a súa programación no mes de setembro coas obras de teatro infantil. Sen cambios no que horario respecta, o teatro para bebés seguirá sendo os venres en dobre función de 6 e 7 horas, e o teatro infantil os domingos ás 12 da mañá. A primeira das citas será este domingo, día 2, na sala principal con Frankenstein non son un monstro, da compañía Pata Teatro, un espectáculo candidato aos Premios Max 2018 na categoría de mellor espazo escénico. Esta adaptación en clave de comedia do clásico de Mary Shelley, no 200 aniversario da súa publicación, pon sobre o escenario durante unha hora intensa a dous actores acompañados dunha pequena personaxe sorpresa. Víctor Frankenstein é un novo doutor que quere chegar lonxe no mundo da medicina, e a súa idea é a de crear un ser o que lle dará vida a través de extraños experimentos. A criatura, foxe espantada, inicia unha viaxe cun único destino, atoparse a si mesma e demostrar que non é un monstro. ¡Espeluznante!